máis que unha operación desas potencias polo control dunha zona e dos seus recursos, e que tivo os seus episodios anteriores nas guerras de Irak, Afganistán ou Libia. Primeiro arman e promoven os ataques terroristas contra o pobo sirio, e despois utilizan a situación creada como excusa para invadir o país. Agora mesmo, ante a constatación dos avances do goberno sirio, os Estados Unidos e os seus aliados veñen de propor a intervención militar directa, o que terá consecuencias dramáticas para a poboación e para a paz internacional. Unha guerra imperialista, unha guerra imperialista. Controlar militarmente o país é apoderarse dos seus recursos. É un bello obxectivo dos planos estadounidenses, que pretenden reforzar o seu dominio na rexión, preparando e anunciando xa os vindeiros ataques contra o Líbano ou Irán, e prolongando a súa alianza cos réximes máis reaccionarios e insustos, os da Arabia Saudí e Qatar, así como co terrorismo de Estado israelí, que mantén a ocupación e a apartheid da Palestina. A agresión en curso contra Siria tería gravísimas consecuencias para unha rexión xa torturada, empobrecida e agredida, e constituiría unha nova violación do dereito internacional en virtude da lei do máis forte. É urxente que todos os povos do mundo actuemos en contra do imperialismo, en defensa da paz, a liberdade e a soberanía dos povos. Desde a Galiza denunciamos a complicidade do goberno español nestes novos planos agresivos e exiximos que se respete o dereito de cada país a resolver os seus problemas internos desde a negociación e o diálogo. Non há guerra imperialista! Non há guerra imperialista!